Un total de 25 mozos do IES Portobello de Ourense deron hoxe a coñecer a súa experiencia como correspondentes 3.0, e dicir, como voluntarios da rede de antenas informativas que a Xunta dispón nos centros de ensino de toda Galicia para difundir os programas e as novas de intereses xuvenil. A directora xeral de xuventude, participación e voluntariado Cecilia Vázquez tivo a oportunidade de coñecer a impresión dos participantes de primeira mán. No, pues a importancia que ten este programa de correspondente xuvenis é vital para a Xunta de Galicia debido a que son os propios mozos e mozas, en este caso pues, os do Centro Integrado de Formación Profesional eh, aquí de Ourense, os que transmiten a información, os programas, as actividades e todas aquelas iniciativas que a Xunta de Galicia pon en marcha pues, para mozos e mozas eh, e tamén un pouco atendendo pois, pues, aos intereses que poida ter pois, pues, cada ámbito eh, de idade. Polo tanto, para nós, bueno, pois, pues, evidentemente, estamos moi agradecidos a todos estes mozos e mozas. Estes voluntarios dinamizan a red informativa tanto de programas propios da dirección xeral como de bolsas de axudas, ofertas de traballo, recursos e direccións de interese, aloxamentos xuvenis ou ocio e tempo libre.